Señoras e señores, hoxe 2 de decembro arranca a campaña da Vieira. Era unha campaña moi agardada, ven aí o Nadal, xa sabedes, pero non trai boas noticias. Hai moi pouca Vieira. 1:05 da tarde deste primeiro día da campaña da Vieira en Cambados. O equipo da Hora Galega que viñamos aquí presenciamos agora mesmo como ningún dos barcos que marcharon faenar voltaron. Apuraron moito, están apurando ese límite horario ata as 2 da tarde e isto aquí na lonxa non se interpreta como un bo sinal, así que parece que as malas expectativas que había vanse cumprir. Pois estamos falando de que saíron de Cambados 40 barcos e case viñeron de mans baleiras. E isto preocupa moito, mirade este titular, aprecia un 70% menos de Vieira, precisamente Cambados, nas mostraxes con respecto ao ano pasado. Isto, na época do ano no que estamos, con Nadal ás portas, supón un auténtico problemón. Eles din que a calidade da Vieira é moi boa, pero claro, ser a cantidade moito máis cativa, porque case non hai, xa sabedes o que significa isto, que os prezos suben un chisco. Agora mesmo estamos co kilo da Vieira a 6,25 euros, algo máis que o ano pasado. Claro, bueno, Vieira galega, sen dúbida, a Vieira de excelente calidade, pero claro, a decepción no sector é absoluta porque aquí non hai cantidades. Sabedes que teñen un tope de 35 kilos por tripulante que non chegan a esa cota establecida, que xa din que noutros anos non sería moita, pero que hoxe non dan nin chegado. Hoxe fomos con Bosco, cos mariñeiros, porque queremos saber como estades e de verdade vimos os ánimos caídos polo chan. Moitos xa din que prefiren abandonar e ir, por exemplo, a Zamburiña. A que hora salistes, Kiko? Salimos ás 7 da mañán. E volvedes ás 2. E as expectativas eran malas, cumpríronse? No, peor aínda. É difícil de saber por qué, pero a verdade é que este ano moi mal, moi mal. A verdade que a xente aquí interpretou xa como que era unha mala sinal que chegara des tan tarde. Costónos un montón, tuvemos que recorrer 5 ou 6 sitios diferentes. Canto menos diríades que outros anos? Que a mellor hai un 70% menos. Foi este inicio de campaña tan desastre como se esperaba? Sí, porque pasei o primeiro día non se ve moita Vieira, vese Vieira moi pequena, non vale, non é de tamaño comercial, as perspectivas son malas, menos da mitad. Hoxe foi un auténtico desastre e que mañá que haberá que buscar debaixo das pedras. A mañá habrá que buscar no outro lado porque hoxe as primeiras gastadas ainda viña algo, pero despois todos os barcos no mesmo sitio e xa se como conta. Pero chamativo que normalmente no inicio de outras campañas volvese antes. Sí, Topase moito máis porque fácil. se topa máis o marisco, pero este ano de momento é o primer sitio, non sabes, se abriran por varios sitios, uns van para un lado, outros van para outro. A mellor ás 10, ás 10:30, 11 da mañán, facías o cupo. Este ano, a mitad de Vieira, traballando o doble, que non hai. Vai ser máis curta porque a non haber produto non o vamos a fabricar, eso está claro. Non quita que un barco pois tope unhas pouquiñas arrimado a unha pedra que poida facer o tope, pero eso non é... Eso non é negocio. Isto é topar unha carteira cun billete. Do resto da campaña, claro, esperamos que sexa máis curta do habitual, non? Tamén, vendo as cifras. Bueno, depende. A ver, o ano pasado tamén non parecía tan tal, e ao final foi se facendo tope todo o ano. Hai que ir sobre a marcha. Buscando o mellor, igual en algún curruchiño podemos encontrar algo, pero as perspectivas son malas. Penso que para este mes ou pouco máis, porque non é que non se ve. Hai menos da mitad do ano pasado, bastante menos. Se sigue así no resto dos días, que facemos? Vai haber que cambiar de oficio, porque non sale viable andar así a Vieira. Como todos os días sexan como hoxe, a campaña... No, cambiamos para a Zamburiña. A Zamburiña son 150 kilos, a unha media de 3,50 ou 3,70, que é máis barata, ou 3 e pico. Ganas un lote, entende? Un peixe, un chopo, un lenguado, un centolo, que está aberto tamén. Ganas o día. Está claro que a Vieira este ano non vai sair rendible. No.